Sí, moitas grazas. Isto estaba presentado como moción, se considerou que era un rogo, pasamos a ler a exposición de motivos. Dentro dos hábitos que conforman o estilo de vida saudable, atópase a práctica regular da actividade físico-deportiva. De sobra son coñecidas as melloras que estas actividades reportan a nivel físico, psíquico e emocional. Pola Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, compete aos municipios a promoción do deporte e instalacións deportivas, sendo obrigatoria a prestación deste servizo nos municipios de máis de 20.000 habitantes. A Lei 3/2012 do 2 de abril de Deporte de Galicia encomenda aos municipios, entre outras competencias, a construción, xestión, ampliación e o mantemento das instalacións deportivas de titularidade municipal e fomentar, promover e difundir o deporte. A poboación de Ponteareas experimentou un notable crecemento de poboación nas últimas 3 décadas, ata acadar os 23.000 habitantes segundo o INE do censo de 2022, 107 persoas máis que en 2021. O Concello conta con numerosos clubs e asociacións deportivas e cun crecente número de persoas que, sen estar federadas, practican asiduamente algún deporte ou actividade física con carácter recreativo. Non obstante, estes feitos non foron acompañados dun adecuado e proporcionado aumento e mantemento das instalacións públicas. Dende Ponteareas en Común consideramos que é preciso facer unha análise da situación actual das instalacións deportivas, tanto en calidade como en cantidade, escoitar a veciñanza para saber as demandas que en torno ás mesmas existen e estudar as posibles formas de conseguir que máis persoas inclúan a práctica deportiva nas súas vidas. Por todo isto, ao Pleno da Corporación de Ponteareas acordaríamos 1. Crear unha comisión especial para coordinar a realización dun plan director de instalacións deportivas. Aquí, nas comisións informativas se acordou que este plan director fose redactado xa na Comisión Informativa de Deportes, que xa existe co compromiso da alcaldesa de levar adiante eso e co asesoramento do secretario que era posible facer isto. De momento nada máis.